Fermín axusta o casco do clan Breogán. Se pudiera unirme a ellos, mellor que mellor, non? Javier vista roupas de Caetra Lucensium. Marcos aprende tácticas de defensa coa Cors. Prepáranse para sesións de fotos do calendario 2020 de Rayolas. A Asociación de Pais e Nais de Persoas con Trastorno do Espectro Autista conta este ano coa chega de 14 asociacións de recreación histórica que participan no Ar de Lucus. Os primeiros anos foron deportistas, un ano fora solamente co Breogán e co Lugo, o ano seguinte foron clubs de toda a provincia, o ano pasado o teatro. Surceu así entre os pais preguntando en que podría ser, pensou o Ar de Lucus, e de verdade tuveron unha moi boa acollida. Nos estamos aquí hoxe para colaborar con esta asociación de Rayolas, que é un proxecto moi importante para a Lugo e para os pequenos, e desde logo pedírono, e aquí estamos para axudarlles. Con elas, as asamblearias posou Iker, arroupado en todo momento pola súa irmá Aroa. E vine a hacer a foto para o calendario con mi hermano. E me hacía moita ilusión porque llevo viendo desde moi pequena a Ar de Lucus ese desfile e me encantaban esos vestidos. É sonreír en la foto e estoy moi feliz. Raúl fixo as veces dun escribán na composición preparada por Pax Romana. Nos pareceu interesante pois que precisamente o rapaz Raúl, que fora un pouco protagonista da montaxe ou da fotografía, e parecenos que ser un punto para focalizar a atención. Son imaxes que ilustran unha realidade. Ten dúas facetas, recaudar fondos e máis divulgar o que existe a asociación e dala a coñecer en toda a provincia. O calendario de Rayolas porase a venda ao prezo de 10 euros. Coa recadación farán fronte a parte do custe das terapias dos rapaces e, ademais, este ano maiores, pois tamén necesitamos un poquinho máis, que se está coas obras do centro de día, que toquemos madera, se intentarán acabar hacia final de ano, e hai que pagar unha parte da obra que se realiza ali. O almanaque vai ter unha tirada de 800 exemplares.